Todo listo, Pontevedra xa está engalanada para volver ao medievo esta fin de semana. Si, xa están as cocas, os grifóns, as gárgolas preparadas para sair do vestiario total e arrancar xa hoxe coa Feira Franca a partir das 7 da tarde. E nada, pois, dándolle os últimos retoques á decoración, os traxes, como andará todo o mundo neste momento pendiente dos últimos detalles, eso, pois animar a todo o mundo a que veña, a que se vista de época, que senón non é o mesmo mirar que participar, e que nada, que todos os monstros e bichos que van andar estes 2 días por Pontevedra son pacíficos. Hoxe, ás 10:30 da noite, a Praza da Ferrería acollerá o espectáculo que servirá como preludio ao día grande desta Feira Franca. E a verdade é que, bueno, pues que está todo o último detalle para que arranque hoxe, que nos sorprenda, como sempre, ás 10:30 na Ferrería ese espectáculo e a partir de mañán, a partir das 11, mentres o corpo aguante asa enerxía. Bos alimentos, boa hidratación e alegría é o que fai falta. 18 anos de historia que, tal e como di Carme da Silva, non é unha festa do Concello, é unha festa que organiza a cidade de Pontevedra. Pois a verdade é que xa son 18 anos, efectivamente, 18 edicións que son moitas, e que, bueno, pois cada vez é máis xente a que participa e cada vez pois con máis calidade, tanto nas decoracións como nos traxes, como que, bueno, pois que está moi ben, porque iso quere decir que é unha festa que non é unha festa que organiza o Concello, é unha festa que organiza Pontevedra. Mañá, dende primeira hora ata a última, haberá actividades para todos os públicos, unha festa onde o desfrute de todos os membros da familia está garantido. Esta festa o mellor que ten é que durante o día é que hai dende bebés até persoas moi maiores xuntas pasando ben no mesmo espazo, pois con obradoiros, con teatro, con música, con bueno, pues as distintas actividades, algunhas organizadas polo Concello directamente que aparecen no programa e moitas outras que se van incorporando espontáneas de xente pues, que trae instrumentos musicais, que fai distintas actividades ao longo do día. Xa o saben, volvan por un día á época medieval. Vistan as roupas daquela época, veñan frescos porque apertará o sol e desfruten. Sobre todo, desfruten desta 18ª edición da Feira Franca esta noite e mañá sábado na cidade de Pontevedra.